Galicia é unha terra privilexiada para a produción de enerxías limpas e o aproveitamento da biomasa forestal é unha importante oportunidade para a creación dunha industria xeradora de emprego no rural. Cunha superficie forestal de case o 70% do total, Galicia produce a metade de toda a madeira española e configúrase como unha das máis importantes potencias de Europa. A biomasa forestal é unha materia orgánica elaborada dos residuos xerados no monte e procesados con fins enerxéticos. A riqueza natural de Galicia converte a este biocombustible nun recurso enerxético limpo e económico para xerar calor nos fogares, industrias e infraestruturas públicas. Desde que sae do monte ata que chega á caldeira, os residuos forestais transfórmanse para se converter no combustible máis adecuado ao consumidor, estelas, pellets ou briquetas. A biomasa representa na actualidade o 6,7% do total do consumo de enerxía primaria en Galicia e é unha das fontes de enerxía con maior potencialidade de aproveitamento. En Galicia anualmente producimos 140.000 toneladas de peles e estelas. E a subministración é igual que a do gasoil. Levamos a casa. A biomasa convértese en calor para calefacción e auga quente a través da súa combustión nunha caldeira moi parecida ás doutros combustibles. A instalación é doada, tanto en vivenda nova como na substitución da antiga caldeira, na que se aproveitan os elementos xa instalados: radiadores, acumuladores, aerotermos ou chan radiante. A programación dunha caldeira de biomasa é sinxela e o seu funcionamento é similar ao dunha caldeira de gasóleo ou de gas natural. Potenciar o emprego da biomasa en Galicia significará pôr en valor o monte galego, axudando a manter limpos os nosos montes e a reducir o risco de incendios. É unha enerxía respetuosa co medio ambiente, porque a súa orixe é completamente natural e contribúe a reducir as emisións de CO2. O impulso da biomasa forestal permitirános, ademais, reducir e equilibrar os custos enerxéticos nos fogares, na industria e nas infraestruturas públicas. Unha familia pode aforrar ata un 65% con respecto a unha caldeira de gasóleo e un 45% en relación ao gas natural. Desde que instalamos a caldeira de biomasa, forramos preto de 1.000 euros ao ano entre calefacción e auga quente. Un edificio ou comunidade de veciños pode acadar un aforro de 13.000 euros anuais e na industria chégase ata os 130.000. O futuro do rural ten na biomasa unha importante oportunidade que se configura, ademais, como un dos obxectivos recollidos dentro da Estrategia de Especialización Intelixente de Galicia, a RIS3. A reutilización dos residuos xerados nos nosos montes contribúe a fixar emprego no rural. O impulso da biomasa permite xerar unha cadea de valor baseada nunha industria innovadora e xeradora de emprego no eido rural. Unha aposta decidida pola innovación, mellorando o aproveitamento deste recurso en todas as fases da cadea de valor. Por todo isto, o Goberno galego pon en marcha a Estrategia de Impulso da Biomasa Forestal en Galicia, que persegue xerar o marco adecuado no que potenciar unha industria con claros beneficios ambientais, enerxéticos e económicos. Galicia persegue reducir a súa dependencia enerxética dos derivados do petróleo ata acadar un aforro económico de 70 millóns ao ano. Deste xeito, búscase triplicar o consumo actual de biomasa forestal no ano 2020, activar a creación de emprego e evitar a emisión de preto de 250.000 toneladas de CO2 ao ano.
Galicia ten ante sí a oportunidade de se converter no referente dunha industria innovadora baseada no aproveitamento dun recurso natural e autóctono. A biomasa é unha enerxía galega, barata e limpa, a enerxía do noso futuro.